Entón, vamos a entrar xa no que o objeto fundamental da mostra, que é coñecer un cuarteto. Xa nos marchamos a terras da Coruña, vamos para arriba. Bueno, vamos, que escorregando con baixo seguido, empezamos cos Enxeves, de pouco te decíamos Campaneiros, os Morenos, xa nos tacaba unha garraia, antes de chegar a raia con Portugal, marchamos a Coruña para coñecer os Tempranos, un cuarteto que é referencia na provincia da Coruña. Entón, eu xa non vou falar máis, porque creo que é unha das persoas que teño aquí, Pablo e Pepe Temprano, a saga dos Tempranos, que así me vou facer pasar un rato moi agradable. Estamos iso con eles, agarrar un poquinho de silencio, porque a falta de megafo vamos a volver. Vamos a falar. Gracias, Pepuña. De viva voz, moitas gracias. Bueno, temos que falar hoxe dos Tempranos de Iris, non é? Claro. Bueno, hai que explicar onde está Iris. Eu, porque casi nací ali. Sí, é. Meus pais dali, meu pai é de Arai. E Iris, o Monte Iris, como aparece na súa novela viaxeira do século XIX, é un pequeno pobo situado á entrada da Coruña, na antiga Estrada Santiago. Hoxe en día ainda ten estrutura de pobo, unha zona nova e outra vella, en Iris da Baixo con casas de pedra, e entre mentres está a Calexia. Era a miña familia. A Calexia. Miña abuela Amelia, a Calexia. Nome da rúa ben coñecido polos protagonistas de hoxe. Este sitio pertencía ao Concello de Oza. O Concello de Oza foi concello hasta 1910, que entrou xa a formar parte da Coruña. Si ou non? 1912. 12? Si. Lindaba con Arteixo, Oleiros e Culleredo. O Concello de Oza. A Coruña, na máis que o Concello de Oza. Pensad, é un monte que a entrada... A Coruña, o Cortingles Morelos, Inglés, porque o que vades a Cuña vades a gastar os cartos a Corte Inglés, non vades? Pois un ben Monelos, ali onde están os semáforos, xa, Monelos, abaixo, na ponte, aí estaba a ponte, poñía a Coruña, Oza. Coruña, na pedra, Coruña, Oza. Estaban os Muiños, estaba a Camposa, estaba a Granxa Agrícola, que era a granxa mellor que había seis laboratorios de Galicia. Pero é unha zona da fresa moi conocida, le chamaban, ali se fixo inda hai pouco a festa da fresa para recuperar que eran montes que eran todos fresais, parece ser. A zona toda de Iris eran todos fresais. Te explico, ali todo o mundo baixaba capaxeta esta na cabeza, piramidal así, colo que non sei como facían, Con rodillos do rodo na cabeza, igual que bailaban a vida e falevaban a... Con un cestiño na man, outro cestiño na man, baixaban por Monelos abaixo, ao mercado de Monelos, para vender, Eran as presas de Irini, dicían que non había outros en Europa. As millores. Non sei máis. Eu os provei que miña abuela que me explotaba a cantera na pequena. Depois tiñamos en Viña, a Batalla de Viña, que é ao lado de Iris. E na Batalla de Viña tamén tiña moitos viñedos aí xa... Pepe, xa despois. Vamos a entrar agora no cuarteto porque... Encaminámonos. O monte Iris, o que foi despois Iris, que xa falaban del a mediados do século XIX, e ali aparece o cuarteto enxebre galego Os Tempranos de Iris da Coruña. Poñía xa no seu bombo. E foi o primeiro cuarteto da zona das Mariñas. No ano 23, Xosé Temprano e Alejandro Temprano, dous irmás gaiteiros, xunto con Xosé Castelo Betanceiro, o tamboril, e Mourenzo Bombo, forman o cuarteto. Por aquela época resaltaban os gaiteiros solistas, que era o que había daquela. Acompañados de tamboril sempre, claro. Así estaba o tío Farruco de Montrón, gran gaiteiro da zona de Oleiros, e o Silveira co tamboril. Depois tamén tiña na Coruña o tío Pepe da Barridura, na Coruña que era solista tamén, que tocaba no coro... Pero o que máis había eran solistas, non? Eran solistas, aí máis que en Galicia, é unha gaita do tamboril. Na Coruña tamén estaba Enrique Ambite, gaiteiro de Santa Teresa, un pouco máis despois. E Emilio Corral, que era curmán carnal xa da muller de Xosé Temprano, xa da túa nai era curmán... Son primos carnal, a miña avoa e máis a nai de Emilio eran irmás. Eu, polo que teño entendido, todos estes gaiteros tocaban en pechado, menos Emilio, non? Emilio era músico, non entro. Saxofonista e clarinetista. Non, non digo, saxofonista e clarinetista. E despois acabou na, como é, na banda de música da Coruña. Traballou na fábrica de armas, non sei porqué.
Estaba yo con otro trabajo más y aparece una banda municipal. Ese era un músico. Ese ya estuvo en una escuela en La Vaca, allí en Santa Lucía, y tenía una banda de música. Él tenía una foto que está de neno, con la mirada en la mano, está en Lucía. Está una foto de Camaño, de la Costa de la Morte, está en la producción. O sea, que ese era músico, pero se lo tocaba el pechado. No, pechado, tocaba aire. O pechado era que se tocaba por aquella zona. Yo vi algún gaitero mayor, de Mandal, y por allí, que tengo recogido, se amorraron. Siente, estamos hablando. Tocaba en principios de los 90, tocaba en pechado. De aquella zona, es curioso, por esa empresa socia. O pechado, zonas de montaña, de Lugo, de tal. Era donde llegaba. Era un sitio antiguo de tocar allí. Era donde llegaba. Claro. Bueno, pues así, o José Temprano, o fundador del cuarteto, recordaba otros grupos de la época que coincidieran con ellos, como los Gaiteros de Soutelo o los Celiñas de Lugo. Celiñas de Lugo. Que tenían coincidido en Alboradas, en festas. Celiñas, parece que son los años 1920. Claro. Teniñas luego al principio. Ahí Juanjo, no sé si sabrá algo de ellos. Sí, tengo una foto en la casa. ¿Ves? Eran de la zona de Mondoñedo, por ahí. También cuarteto, dos gaitas. Sí. Porque él falaba de esto, estamos hablando, falaba en los años 70 en una entrevista en la Voz de Galicia, ¿no? Para sí, periódico. Sí, sí. Falaba de coincidir en los años 20 con ellos, ¿eh? Que, o sea, estamos hablando de años atrás, ¿no? Bueno, a denominación dos tempranos como outros moitos grupos, non? Daquela época. Pero constante, os Garceiras, os Neiras, os Irmás Portela, polo apelido, non? Sí, sí. Os tempranos, sí, sí. Era o que se lle ponía, non? Sí. Pouco de nome. Destaca a utilización en canto a percusión, instrumentos percutivos con tensores de cordas. Eles utilizaban todo tensores de corda, tanto tamboril como bombo. Non, bombo. Era de corda, os tensores. Ah, sí, sí, cordas. O que era tamboril. Era el cánamo, o cabía, si bichedes, era cánamo. Si bichedes no que era exposición, o tamboril, que é o primoxeño, o primeiro tamboril que o tamboril sí. Que está aí, do ano 21, levaba tensores en riba e en baixo, non? Porque daba máis sonoridade, sobre todo pensade que tocaban fora. O máximo que tocaban sería bordóns, bueno, tensores, sí, bueno, son tensores igual, pero bueno, son bordóns. Pero que sonan para o exterior, non, porque era o que se utilizaba para tocar alboradas, para tocar fora. Daquela pouco amplificaban que non había con que amplificar. Entón tiña que sonar un tamboril. Inda que era un tamboril de moi reducido tamaño, non? Na zona das Mariñas e na zona bergantiniana, non? Tocaban cun tamboril colgado no pulso. Levaban como unha muñequera, por así decirlo, non? Pendurraban unha correa pequeniña, penduraban do pulso e tocaban así. Este, bueno, pero este no leva tensor en arriba. Y era ainda un pelín más pequeño que este. ¿Verdad? Sí, poco. Un pelín más pequeño que este. Entonces, aquí penduraban de aquí, colgaban de lado, y por así decirlo, levaban en arriba los otros bordones, ¿no? Uno se levaba bien. Eso, los bordones de tripa, os levaba unos, otros no levaban nada. Eso, mira, las normas para atrás eran las que hacía cada uno. Estamos sempre, que era aquel ali, aquel alá. Cada un facía o que lle daba a gana. Si tiña os bordóns de tripa, poñera. Ese non tiña pasada. Está moi claro. No, es que pero bueno, estamos falando daquela época, que moitos xa levaban caixas. Quero dicir, caixas de latón e de bronce, e eles conservaron o tamboril e o bombo da cuadro. Pero as caixas antes empezaron as fábricas de traballar por Cataluña. Eu teño ali na casa. As caixas se empezaron a meteros porque tocaban catro músicos unha charanga dunha banda de calquer parroquia e pulsaban a caixa da banda. Eso era radical. Xa non tiñan tamboril, nin lles preocupaba o tamboril. Os mariñas de Guisano, por exemplo, tiñan unha caixa, viñan unha caixa e dicen, mira, esta é a caixa. Se cabreaba todo. Pois se cabreaba todo, porque era así, pois bueno. Mira, este é que falta a caixa, xa. Pero bueno, eu, o que é o bordón en riba e en baixo vino tanto en tamboril como en caixa, non? É unha constante que querían que sonara a percusión. Non é a percusión hoxendía que así se está apagando demasiado. O que querían que sonara daquela. Estamos sempre coa teima de prevalecen as gaitas sobre a percusión ou a percusión sobre as gaitas. E é unha cousa que ten que sonar todo en conxunto. Se falou pola mañá, non? Co tema dos concursos e de todo, sí, sí. Si me permites, o tambor sona como lle da gana.
O bombo tamén, porque afinas agora, e vas aí frente xa non afina. Tocas, pero xa non ten afinación nin con roncón, nin con nada. No, porque a humedad, vas a caer, vas a caer tanto, afinas ti, apretas ali e tocas que xa cómodo, que xa redobre. Pero afinación, non? Pero ti sales daqui, unha temperatura, vas para aí frente xa, os parches, a humedad, xa non toca. A vas a escaler, os cruzas a ría, e queda aquilo pasmado, o tambor está pasmado. O caso, vamos, que eles utilizaban tamboril e bombo tradicional, con tensores de corda, en madeira e todo sí, eso. Sí. E outro detalle da súa liña en Sebre era a utilización do traxe galego. Bueno, os traxes, o primeiro que... Espera, ponto, decirme falaste. Os primeiros traxes mercou no Xosé Temprano, a unha chambona das que vendían cousas de segunda man nos portais de San Andrés. Era xente realquilada, que iba a vender ali, bueno, utilizaban para vender cousas de segunda man de todo tipo, e estes pertenceran a Queixumes dos Pinos, que xa era un coro que se desfixera nos anos 20. Se desfixo a parer unha chambona, apareceu a vender os traxes. E meu pai mercou os traxes, toda a meu pai, tambor, o bombo, as gaitas deixaron yo un garrido, non sei se traxe ainda aí, vai xa deixo. No. Seguimos explicando un pouco a roupa, non? O calzón e as polainas eran de veludo negro e os chalecos foron sufrindo cambios de cores. Nas formas non moito, pero nas cores sí, porque vermello, verde, tella, na última etapa, eran os colores que se utilizaban tamén, claro. Bueno, era o que había. O que había. E por riba levaban unha chaqueta ou chaquetilla, que é curioso que non moitos gaiteros levaban esa chaquetilla. Hai que pensar que tamén antiguamente se tocaba moito no inverno fora. Home, cun chaleque e coa camisinha así, un día como hoxe para tocar unha morada, ligaba. Os tempos cambiaron, non se comía como hoxe. Eu creo que non era pola comida, era polo frío. Non se comía, a xente, este viña morreu fulano, colleu olla do frío, pam, a la vez. A ver, xente. Non sei se sabedes, por exemplo, as traixas... Agora a xente morre nas papatorias. Non sei se sabes... Outro día, tens que bajar esto. A faixa, hai moita xente maior que me ten explicado pa que era a faixa, eu sempre dicía, é unha cousa que abriga demasiado. Os días de verano. Pero pa os cadrís tamén. Inverno, pa os cadrís e pa traballar. Pa os cadrís, pa... Pa traballar, pa andar abaixao, a faixa, eso é moito, Porque che suxeita, tens que traballar, mover unhas toradas de... No, no monte ou o que sea. O que sea. Volvemos ás chaquetillas que levaban, que me parece curioso. É unha chaqueta curta, que levaba moita botonadura, facían as formas aquí redondeadas, e a solapa, ou o colo, o cuello, era de alto, subía por aquí, non? Por arriba da camisa. E subía un poquinho polo chaleque, aquí. Aquí, tapaba o chaleque. Era curtinho, era máis... Tapaba, sí. Bueno. Despois, a monteira. A monteira levaban sempre. Bueno, no 90% das fotos e analizas levaban a ser. Bueno, a monteira, lle chamaban ao pai, que dicíamos vellos, de candil. Porque ten tipo candil. Meu pai, me dicían, lle chamaban de candil. O corno, padre dos casados. E non me deixas explicar nada, Pepe, non me deixas explicar nada. Estábamos neso. A monteira levaban sempre e chamabanlle de candil, porque era unha monteira moi baixa, cun pompón moi aberto arriba. Un pompón grande, non? E na parte superior levaba un pequeno corno. Daí o seu nome, que era de candil, como os candiles antigos estes que... De aceite ou de... Claro. A posición do corno era diagonal. Non era de lado, nin da... era diagonal, non? Con respecto á cabeza. E cara ao lado dereito era para os casados, non era así. Sí. E para o lado esquerdo, os solteiros. Eso se ve nas fotos perfectamente. Non, mo transmitía meu pai paralela. Vedes unha foto, sei, sí. Que tens aí. Ten para a izquierda. Estaba solteiro, e eles todos os tres o ponen o corno para a dereita. Claro. E punto, e se acabou. E meu pai me transmitía, tiña 101 anos, agora, se me mira. Claro. E non era gilipollas, porque era verdad. Vamos coa faixa, Pepe. A faixa iba atada a un lado con un nó simple. Eso é curioso, Porque hai moitos atados de faixa e casi se poden denominar por zonas como se ataba a faixa. Isto era un nó simple atado de lado, aquí, non? No lateral. E eu me teño fixado nalgúnas das fotos, nos fleques, levaban os atados por enriba. Pepe me decía que iso mellor se eran compradas así. Pero bueno, como os mantós, non sei se vos dades conta os mantós de muller, que se facían os atados a man, moitas veces. E iso iban entrecruzando, e quedaba ese atado, que quedaba, lle daba un remate curioso e bonito. Mira, é como todo. Me permites, ora? Decorativo.
É como todo. Decorativo. Se te tocaba a tua tía que era costurera e traballaba ben, che facía unha cucada. Claro. E se era mala traballando, facías un corno por a calle. Claro, claro. Era que se un traballara, porque hoxe vas a un sastre, fai un chaleco e chama atención. E vas a outro e para o dano. É antes igual. Eso é nosa historia. Sí, sí. Cambiamos. Bueno, pero a fundación deste cuarteto non foi casual. Pois o pai dos gaiteiros, de profesión linterneiro, non? Os linterneiros eran que facían aqueles... Bueno, aqueles candís. Os candís, se vos dades conta, e isto é moi curioso, e non sei se o tedes comprobado vos, os candís, a parte superior do candil, para non queimarse, co calor do candil, é unha ferreña. Se vedes os candiles bellos, todos é unha ferreña, e coincide que moitos dos que facían as pandiretas e todo, non sabes, como eran os que traballaban a folla de lata, como te va o... Neste caso, pois era unha fábrica de tabaco. Meu avó traballaba na fábrica de tabaco, se de paso, non tiña tantos fillos, tocaba acordeón tamén, pois... Te maniantes, pero... Tamén foi músico, pois tocaba acordeón de botoso diatónico. Este home casouse pa Santa Cruz. Ele era de Santa Cruz. É que non sei que pasaba entre os de Iris e Santa Cruz. Eu mira que conozco xente, como é o meu barrio. Mira. Que se casaron as de Santa Cruz ou os de Santa Cruz cos de Iris. Sí, non iban a mocear a Coruña, iban ao outro lado da ría. Baixaban 7 ou 8 por... 7 ou 8 kilómetros, dando un paseo. Pa Montrove, pa Oleiros. Pero a ligar iban pa lá. E iban, non tiñan coche, non tiñan nada. Iban andando, tomando un vaso de viñor e outro vaso de viñor. E aí entramos de que se casaban en Montrove, os de Iris, se casaban en Viña. Pero é curioso, nos anos 60, non, xa moito máis adiante, a xente iba a mocear o Seijal, non iban a baixo plan a Cruz. Pero xa era a miña época. Si, por eso che digo, que, non sabes, se sigue tirando pro mesmo sitio que tiraban os pais, non, por así decirlo, eu pola miña familia, que vía que, non, de Ligoteo iban máis para ese lado que non para o centro da Coruña. San Pedro había unha sala de festa moi boa, a pista, o aire libre, ali, tomamos un cuba libre, e van, non? Era xa que había. Bueno, vamos a seguir co teoma. Che deixo co teoma. Sí. Eu teu pai, dende pequeno xa tocaba ocarina. Sí. Tocaba ocarina. E ao entrar na fábrica, fixe unha frauta xa no taller. Sí. Entrar xa moi novo, logo mercou unha traveseira de ébano con chaves, de segunda man, por 7 pesetas. Atendes aquí na... Estaba na exposición. A un veciño de Inís, a un veciño. Porque parece ser que nos anos 20 tantos, andaba moito isto da flauta traveseira, nunha época parece ser aí que é unha movida. Como cando veo a democracia, movida os grupos foro... Pepe, eu creo que viñan de Cuba. O que? As flautas esas. Houve moita época aí que viñan de Cuba esas cousas, foi cando coincidiu a migración desa época. Esta flauta... Non sei, pero parece. Non sei, non está feita, pero... Bueno, despois mercou a súa primeira gaita, un artesán do Orzán, na Coruña, o Tintorero. Decía, creo que o tío Farruco, non, o tío Farruco decía que era en frente da fábrica de gas. Estaría por ali, por Orzán, non? Este Tintorero... Bueno, é como o pai dos reis. Eu vin varios punteiros dele, non? E me parece que, bueno, aí vao, eu vao, coincide, pois, a 300 metros da miña casa. Eu teño ido moito, eu como aprendí en autodidacta, teño ido moito ali ao seu taller, non? E este home, a mí me daba cada vez que sacaba eses punteiros e decía, vao, enséñame eses punteiros do Tintorero. O Tintorero estamos pensando que deixou de traballar no ano 40, 45, por aí. E sacaba un punteiro todo corroído, antigo. E sabes que tiña dentro? Os escadeadores. Os tiña aí clavados, sacaba, chas. E me dicía, voulle poñer unha palleta, verás como sona. O punteiro por fora estaba reventado total. Metía a palleta, tocaba en pechado, porque va onde así manexábase de ordes de cando viñera da lado pechado, e sonaba ese punteiro, dicía, joda. E acababa de tocar, quitaba a palleta e facía o escadeador. ¡Clas! Mira, como se me clavaran... Era unha pequena besta. Pete, como se me clavaran a mí. Eu era unha cousa que sentía cada vez que tal. E unha vez, hai uns anos, fun a tua casa e me dixeches, teño aquí un punteiro de meu tío. E fixeches dos sonar. E o mismo que sentín de escoitar eses punteiros de Bao, o sentín ese punteiro. Me dixe, xe, do Tintorero, e dixe, non o digas que xa o sei eu. E é un sonido
Estamos falando de un rei con unha potencia moi grande, non? Ten moita abertura abaixo, ten moita saída, non? Na época cada construtor tamén... Pero unhos punteiros que sonaban, e eu vin eses dous, e de verdade eu choraba polo do descarregador, porque dicio, de cada vez que se clava aí, a saber o que elimina aí de sonoridade, non? Pero xa, ese punteiro, de Bao. Pero sí, foi así. De Bao, veo de Dordes, ou por ali, unha parroquia de Dordes, e el sabía que daquela deixar de traballar o tintoreiro, colleu o seu xeito, a min Bao me dixo que tamén hasta no xeito de facer os roncos e nos tordeuneaos e todo, que pasei moitas tardes ali, que copiara un pouquiño de que algo seguía a liña de outros artesanos todo de Coruña e tal. A onde chegamos todo o mundo copiou de todo o mundo. Nadie inventa nada. Se mellorou as afinacións, pero é que a xente se cree que está que todo inventando a gaita. Todo a xente que está inventando a muñeira, a xente está inventando, todo está todo inventado. Se me lloró. Que seguimos, que si non non acabamos. Vamos a seguir. Bueno, o cuarteto xa foi quinteto despois, porque entrou o Swan Lestra. No, cando faltaba Juan, cando faltaba Juan, o bombeiro, iba a Lestra co bombo, elevaba a pandereta, que tocaba moi ben, que era un amante. Inda o seu fillo toque e canta moi ben. Era encantador, inda veo que nos algún viaxe, era un home encantador. As tonalidades que tocaban do brillante daquela época, non? Mais ou menos. Sí, máis ou menos. No 34, o teu tío marchou para facer o servicio militar á Marina. O de Ferrol. Embarcou no Juan Sebastián Elcano e levou a gaita. Levou a gaita coa que daría volta ao mundo. Tambén nas fotos aparecen outra xente que iban daquela ali con acordeóns, con outros instrumentos, foi para Ferrol, que a miña familia todos estaban apuntados para a Marina, non sei porqué. Que era un sitio serio, limpio, comía bastante ben, se juntaba moi limitado. Ese viaxaba, porque era moito ao mundo. Chegou a Ferrol, un coro, todos os flores, non. Outro coro, de gaiteiro no coro, con outro coro. Pidieron permiso, se iba a tocar ali unhas peciñas e por ali. E logo, cando estaba sirvindo na casa do Núñez, da familia Núñez, do almirante Núñez, meu tío estaba ali de serviente. Entón, esa señora lhe dixo, va mi sobrino en a Juan Sebastián Cano de Jefe. Si queres embarcar, embarca. E foi de gaiteiro, embarcaron ca a túa gaitinha, por ela. Moi ben. Xa tiña un grupo polo bordo. Escoita, o deixar ele de tocar cos tempranos, tuvo que entrar Francisco Paradela. Farruco, como o pai é salvorado, Farruco, un afamado gaiteiro da Rúa Falperra, que combinaba o tocar pechado coa aberto, técnicas que utilizaba no cuarteto e que sobresalían pola súa maestría, non? Segundo se conta, coincidiron nalgúnas alboradas en Betanzos cos gaiteiros de Solteiro, que dixeron del que era o gaiteiro con máis ensebreza que coñecera. O viron tocar e deberon de quedar pasmados, non? Moi, moi fino, un tambor negro, non? Despois Juan o Pachero de Iris comezou a tocar o bombo e Alejandro, o regresar da mili, fai parella de gaita con Paradela. Porque teu pai daquelas, non? Estaba enfermo. Tuvo unha enfermedade de pulmón moi grave, entón, el tuvo que pasar a tocar o tamboril. Esta situación xa quedou así hasta finais dos anos 70, non? A continuación todo o cuarteto. No 52, tuvo que volver a tocar a gaita. Deixou a gaita no tío e se meteu xa na política dele. Pero despois entrades vos, que eso ainda queda. Estamos falando da historia toda, Pasaron casi 40, 50 anos. Vamos pouco a pouco. Pois Juan o Pachero empezou a tocar o bombo e despois xa houve esa transformación, non? Que xa quedaron Paradela máis o teu tío tocando xuntos a gaita, non? Con esta formación, no 56 chegaron a estar no Caribe, 3 meses. E medio coa intención de atuar en Santo Domingo e México, pero bueno, foi por cuestións políticas que tiveron que quedar atuando en Cuba todo ese tempo, non? Chegaron a atuar ali no Capitolio de Habana e todo, Debe ser unha xira moi importante, non? Foron 3 meses. E dentro disto, a mí me gustaría resaltar unha figura, porque eu levo anos indo pa fora, eu saía de Iris para recorrer a todos lados. E o mellor quedaba pouco en Iris para ver o que había en Iris, non? E é unha figura que me gustaría resaltar, que era de Emilio Raso. Traballaba con José Temprano na fábrica de tabacos, e eran grandes amigos. Él vivía na Calesia a 2 pasos de onde era frente, a casa de Emilio Raso. Claro.
Entón, este home chegou a ter moita fama como afinador de acordeóns. Eu son ben del por eso, recollendo en Pontevedra, ademais, en Pontevedra me decían é que había un Eirís que afinaba os acordeóns de maravilla e tal, e eu dicía, espero, todo onde vivo eu. E tal, pois este home, Emilio Raso, parece ser que era un artista. Ele tanto afinando acordeóns e facendo, bueno, chegou a afinar pianos. Perdón, depois facía un acordeón porque pedía o material, non sei aonde, a ver... Cuentas, o mellor pedía... Non montaban, por Dios, pedía aquelo montaban, en las botas. Eu pola xente aquí que me ten falado, mira, estamos falando de acordeóns, o sea, acordeonistas da provincia de Pontevedra, que aquí estaban os poceros, sabemos todos quenes son, e eran grandes... Non, sí, os poceros, que facían gaitas, facían acordeóns, e afinaban e tal, pois iban este home, o Emilio Raso. Tiene que ser curioso, este home ten chegado a afinar pianos. Él me comentaba que chegaban co piano, o claro, o piano traían unha camioneta, no que fora. E eu dicía, quietos aquí. Subía enriba do camión e dicía, non o baixedes. E xa afinaba desde arriba. O sea, para pa non pasar o traballo de baixar iso. Era un interesante. Eu sí, traballei sí, con ela sí, tabacalera tamén. Pois, este... E se aprendeu con boa boca acordeón. Minha tía me dixo, ano pasado, este ano fixo 103. É que quedo no temprano, depois venho lá, claro. E dizia que... Vamos, que aprendía con papá, dizia. Emilio aprendía con papá. Ai, pero xa sabía máis que papá, me facía. O ano pasado con 102. Xa se tocaba mellor que papá. Mira, salen as fotos, nalgúna das fotos vedes hai un fogueteiro, que eran, os fogueteiros eran os vicarios. Na zona da Coruña non te chamaba os vicarios. Era o vicario da comisión de festas. O da comisión de festas, que levaba o que iba cos gaiteiros, o que amañaba por ali. Pois salía nalgúna das fotos de vicario, por así decirlo, non? Era de fogueteiro. De fogueteiro. Estaba tamén o meu pai botar foguetes, e meu tío botar foguetes, así na dorada, claro. E se encantaba. Pois este Emilio Raso, claro, como me enterei del por fora e tal, eu acerqueime, hai unha taberna, unha tenda taberna de toda a vida, ali en Eirís, non? Na Calexa, que é Rafael. Eu Rafael conozco da hai moitos anos. Traballou no tabacalera comigo tamén. Rafael, sí. Que pasa que... Pois Rafael, claro, eu, meus pais teñen un estanco ali en Eirís, nos dentro que ali no barrio somos coñecidos, entón eu falaba moito con ele. E dixenlle un día, me cago un día, eu levo toda a vida indo pa fora e tal, recollendo por aí e tal, e me falaron deste Emilio Raso e dice, cállate, non me digas dele, non me fales dele. Nos anos 60, dice, non sei, 50, 60 me falaban dele, dice, mira, a xente viña polos acordeóns, botaban 3 meses esperando pa amañar ou pa afinar un acordeón, eu tiña moito chollo, e se xuntaban a 3, 4 e 5 acordeonistas todas as noites no meu bar. Eu lle dicía, joder, que maravilla, tiña que ser ver eso, non? A xente tocando e tal, dice, que va. Non marchábamos dali, a xente viña con ganas de tocar, co instrumento, con tal... Non, me falaba desas vivencias, non? E dicía, bueno, pois era 300 metros da casa, un centro de acordeonistas que se xuntaban, que tocaban, que facían e tal... A min, se fora 20 anos atrás e podera verlo, me faría ilusión. Pero bueno, vamos a continuar. Alejandro deixara de tocar definitivamente nos anos 50, sabedes por qué? Se adicou a político en Coruña, non? Ao final foi pasando por concellal e acabou de teniente alcalde da Coruña, non? En sustitución entrou Fernando Álvarez. Fernando, estamos xa falando finais dos anos 50, eh? Traballaba tamén na fábrica de tabacos? Ai, nesa época non. Ainda non? Non, entrou na fábrica no 58 que se fixo un coro, e veu de leiteiro para ali, o levou meu pai, e emprearon ali. Tuvo suerte, empleado na cadena de traballo, entrou, no, empleado na fábrica porque estaba de gaiteiro no coro. Fernando Álvarez sabía tocar a gaita e comecía... Mira, Fernando Álvarez fora a parella infantil de Cante da Terra. Bailando? No, de gaiteiro. Con Concheiro, o pai do director que tenes en Cantinas. Tens que dicir que a figura de bailarín infantil que había parella infantil sempre, en Cantinas sempre houve unha parella infantil que era que iba de exhibición a bailar e de gaitas... Había unha parella infantil de gaita. Efectivamente. Era Fernando e Concheiro, pai do director de Cantinas. Esta, Fernando, depois tocou con o cuarteto temprano de Iris,
E eu empecéi, nadie preguntaba se querías tocar, se querías aprender, nadie se dicía nada. Vas crecendo, non hai nada. Eu merquei unha gaita, dejela, estaba solo aprendendo, solo ali, enredando. Claro, eu era mi, se enseñe o meu aspecto, eu era tamborileiro do Baio Pradela, a todo isto. E vou ver, e me enrollei, que ele sabía o programa de follas novas, porque cobraba, de cántica da terra, de educación a descanso, se era un home con repertorio. De instituto de previsión, que había outro grupo, da sección femenina, o grupo todo se dominaba, porque cobraba, senón comía. Pois, claro. Inda así, vimos falando que os tempranos de Iris xa viñan colaborando bueno, coa sección femenina desde os anos 40, non? Non, non máis tanto. 40 e pico. Estaban xa colaborando e tal, e despois tocarían acompañando outros grupos, a Churuxo, Eidos, Coral Follas Novas, Vale Galego Rei de Viana, non? Tamén. Bueno, meu, é meu pai. Pero xa coa última fonte, xa, claro, estamos falando anos 60. Anos 60. Anos 60 e tal. Fernando Álvarez, Temprano Castro, Temprano Maniñas e Jaime Rey, sería esa formación, non? E nesta última etapa do cuarteto na que entra o fillo do fundador, Pepito Temprano, eu en todo momento na explicación me estou referindo a Xosé Temprano como teu pai e a ti como Pepe. Pero ainda que Pepito e Pepito son desos dous. Sí, Pepito lle chamaba o meu pai, non sei por que Pepito. E tamén en Coruña Pepito, por non confundirnos un pouco, non? Pero bueno, aí chegaxedes a recorrer toda a península e pa fora. Holanda, Francia, Inglaterra, Bélxica... Estamos falando dos anos 60. Che vou contar, tenes que disculparme, es que vou decir. Fixo un amor en Viena, en Praga, en la Soria, nas montañas de Zapopane, lá arriba, en Galicia. Te ve a muller, joder. Bueno, na fábrica de tabacos... Porque lo están explicando... Eu isto é moi importante, pero na fábrica de tabacos coincidiron con o maestro Antas Ioane, non? E, bueno, Fernando Álvarez e Pepe Temprano aproveitaron moito os seus conhecimentos para perfeccionar, senón. Xa que este músico se era membro numerario da Real Academia das Belas Artes da Coruña. E, bueno, este home xa fixo moitas composicións para gaita e tivo o gran contacto daquela con don Saturnino Cuiñas, que era o crego, enteiro, aquel que se chamaba, non? Saturnino Cuiñas era daqui de Cotobarde. Chaturinos, Coiñas, Lois. Uh-huh. E foi de que era para a Cabana de Bergantiños. Para a Cabana, para os Sanfins, que foi que o Berro Seco e toda o pai era o pai era mestre canteiro, uh-huh. E o avó canteiro de Saturnino. Marchou Canaia que a irmán para no ano 30, no ano 1931. Uh-huh. Eu conocí, non tomei algunas tazas de viño con el mercadrón, non? Era un home de aquí, pero xa levou cantigas para lá, de aquí, de cando era neno, que cantaba o pai, que cantaba a familia, que cantaba os vecinos. Pero ele buscaba os contactos ali para recoller? Anta era, pasaba outro día na casa dele. Anta iba a súa casa e ele buscaba os contactos das brellas, que era maior dali, que encantaba, que non, que... E quem escribía era Anta, María. Anta, claro, transcribía era todo. Era o que escribía todo. Uh-huh. E hai moito de aquí, da provincia de Pontevedra, e máis da lá, da zona de Bergantiños, hai moito, recollido plantas. Como é pura, con Saturnino Cuiñas, na súa sotana... Volvendo ao fío de toda a historia, Xosé, como Alessandro, foron presidentes de Cántigas da Terra. Estamos falando de xente que estuvo moi involucrada en Cántigas da Terra, e despois de colaborar coa práctica totalidade de agrupacións de bailes e coros existentes na Coruña, chegou un pouco nos anos 70, cando, bueno, xa estaba finalizando, por así decirlo, a historia dos tempranos, e teu tío publica no 82 un libro, non? Un libro que se chamaba Un gaitero en a vuelta al mundo, que é unha biografía na que conta a viaxe pola escola, o sea, polo buque escola Juan Sebastián Elcano no 35, así como o seu paso pola política, non? E aí tamén aparece a grabación, que eso sí que non o sabíades, ninguén da familia, a grabación esta de Alan Lomas, que salía aí como muñera de Bergantiños, que non era muñera de Bergantiños. Se é feita en Mallorca, para Mallorca no 52, tocando para o grupo do Instituto Nacional de Previsión da Coruña. Tiña un grupo de danzas. E contrata, vas para ali, vas para lá, se pagan, chegas a Madrid, eu con Pujo Bello para dela, viaxamos moito. Claro. Pero claro, nadie se daba un duro.
E non salir do meu barrio de Monero se parece en París, estaba no 58. Un chaval en París, ali por París. ¡Buah! Esta vez esta peza parecía como muñeira de Bergantiños, non? E foi feita polo Cheiño, por José López Castelo. Vale, pero non ten efectivamente. Que era cuñado de Xosé Betanceiro, que fora o primeiro tamborileiro do cuarteto. Que digo algo máis, ese home traballaba na Cansa da Coruña. Na Cansa. E era de Madrid. Era de Madrid. Este home estaba casado, ali Monel, estaba casado con unha da Corbeira de Vilaboa. Esa muller. E tiña 5 fillos. Eu tiño todo porque... E este fixo a muñera de San Antón, que ainda escoitamos despois da comida... A muñera de Iris. A muñera de Iris. Bueno, hai que comentar unha curiosidade. E é que a partitura da muñera de Iris apareceu nun bar de Iris, nunha mesa branca destas de mármol das antiguas, unha taberna, non sei en que. Eu escoitei a historia de varias personas. E apareceu ali transcrita co pentagrama... Podía ser a arriba, a lado da cabeza. Sí. Podía ser. Un dos bares dali, a saber en cal. Pois apareceu ali transcrita. Realmente, pois fixo estas muñeiras, tanto a de San Antón como a de Iris, que son curiosas. Son curiosas. Má época da vida de cada un. E xa rematando, quero comentar que a pervivencia musical e histórica dos tempranos de Iris continúa na figura deste home, Pepe Temprano, que segue en activo como gaitero da agrupación Eido, bueno, da Coruña. A mí, se me meteran, xa me tocaba, pero como entre eu, me chutei eu no chute folclórico. Fixeches ben, ben. Non, bueno, pero que nadie che dicía, estaba falando dos anos 50, 51, 52, nadie che di, queres aprender, non? Cada un xa ten que sacudir as crucas para darche de comer. Xa ten que moverse. Eu na miña casa, me criei con miña avó. Non sabía falar castellano. Cando marcaron para Nueva York, para Ohio, estado de Ohio, para lá. O buca dicía a Zapata, máis que fala galego, a ver como está lejos. Vale. Bueno, Pepe, para concluir, vou dicir que este home ten a tesora unha das coleccións máis importantes discográficas como de instrumentos, non? E que agora lle vou facer como unha pequena entrevista, así un pouco mal, non? Porque vou intentar buscar unhas cousiñas aí que ten aí detrás, que me vai a contar agora. O primeiro, lle vou preguntar polas súas vivencias infantis cos tempranos, porque salen as fotos das alboradas, cos foguetes e con sí. Araudeles ali botando un ollo. Bueno, vamos a falar, ven. Me crio con unhas gaitas aí, aquí, nas... Deixa no hora, ahora, buah. Eu estaba esperando, eu casi non dixen nada, pero eu estaba esperando. Eu me crio na festa de Iris, na 40, estaban escojando a Iris. Tiña dúas armas, e claro, ven este chico da película, xa me vistes estes días na televisión, non me vende na televisión. Anda nos anuncios, anda en todos lados, Pepe, non hai que... Vivamos como galego, claro, que non son por aí. É que non é o meu fillo que suba o coche. E a miña muller que vai atrás. Pepe, os teus recordos infantis cos tempranos. Entón, que... Eu compraba a miña nai unhas sandalias ali na calle Real, en Segarra, na calle Real, e o día da festa se eu estaba deseando visitar os gaiteiros, que era a miña familia. Que bonito. Eu vivía entre Iris... Como os localizabas? Entre Iris e Monelos, sí, xa te digo. Entre Iris e Monelos. Tiña que subir para Iris. Me ponía aquela pescadora cos cordos aquí, xe chamaban pescadora, aquela de maza corta, as sandalias de Segarra que checaban cos pés, as cabronas axeras. Estaban duros como cromos. Era un despacto. No, era de coiro, cabrón. E iba mirando, como sabían onde estaba, miraba po ceo así. Xe era Iris abaixo, terra na Valeri, xe Iris arriba. E onde saltaba un foguete, xa sabían onde estaba. Porque cada polas casas iban montando os foguetes. Eso foi para mí a miña infancia, que bonito. Xa iba con eles toda a mañá, e iba as canaveiras dos foguetes. Depois, para dar, vamos a unha navallinha no chaleco, quitaban as canaveiras por fallos. E as aproveitaban por fallos. Os que llevaría, que non llevarían, tiraban os fulgados. Pois todos levaban sempre unha navalla no peito para as palletas, para os fallos. E me quitaban as canaveiras mellores para meternos no pallón do roncón. Que ronqueta tampouco usaban, estaban para atrás. A ronqueta casa metimos nós, na miña época. Pois non había normalmente. Cando eu puxen a ronqueta, vou dicir, porque, coño, meu pai tocaba o tamboril comigo e me dixo,
¿a dónde coño vas con esa ronchería? Claro, vende un tren. Me faéis un tapafaltas, joder. Bueno, vamos a cambiar de tren. ¿Qué repertorio tocaba? Hombre, mira, explícanos un poco, desprógrame tocar, pero un poco qué repertorio era lo que... Se lo cuento. Tocaban de Cantiga de Terra, tocaban de Muñeiras, repertorio de otros gaiteros, de todo. Después estaban inspirados los tempranos no bello Farruco de Monprove. Porque mi tío tenía moza ahí y a montón. Ah, ahora seguimos con mismo. Mira la mocear a otro lado de arriba. Porque así gente no sabe dónde es Monprove, pero queda de ahí. Antes de pasar Santa Cruz a Manderete está Monprove. O sea que. Tenía moza ahí. Daba la volada de fogueteiro que les gustaba. Me tío con tantos foguetes se iba con bello. Dice mi tío, no tenía mucho repertorio. Pero que tocaba, dibujaba mucho en él. Mi tío me dice, no era mucho repertorio. Pero que tocaba, dibujaba, bueno. Bien. Y ahí se inspiran ellos, porque hay peces todos que tocaban ellos, hasta los dos pasacalles, que tenemos solo simpatía. Era de ahí, todo era de ahí. O tema de enterrón. Vamos a meter ahí. Centro. A ver. ¿Tú qué crees? Ah, vamos a hablar. Ellos lo tocaban de muy antiguo. Pero no era antiguo. Para la redundancia. Era una marcha. Era un que me metes ahí en la procesión. Va tocando eso. Era que tocaban en la Coruña, los cuerpos, en las procesiones, sus gaiteros bellos, sus solistas. Después de tanto se tocaban esas. Esta. No había otra falta de claro. No sabían otra pieza. El antiguo reino, esto está grabado en los años 60 y pico, o por Jesús, o por Corral, o Pai Luis, o está grabado y aparece el antiguo reino en los años 60 y pico. Yo debuté en una casa en algún tipo, en mi esa aparece antiguo reino. E meu pai era marcha de procesión y ahí se acabó. Ahora ven Foxo y Japón a marcha do camino. ¿Te acuerdas de la de Dios? Japón, a marcha do camino. E por ven otro y Japón, perico de los palotes. Bueno, a ver, ¿cómo empezaches a tocar? ¿Aprendiches de teu pai, do teu tío, de do tío Farruco? No, yo aprendo contra. Un poquinho solo, ben Fernando, mi padre tocaba tamboril con Paradela. Era Fernando me dijo, no, te enseño unas pezas. Ahí entro yo, con él. Me dice, para dar a que enseño yo también. Me enseña mi tío, me enseña a correr, estoy bien rodeado, pero si no entro yo, nadie me mete, nadie me dice. Métete de gaiteiro. No. Y después esa figura de Dante Seván, que supuso para vos, ya estaba destito, Carlos bueno, Fernando. Tenemos que hacerle una amenaza en la Coruña un día, porque Dante Seván trabajó para todos los gaiteiros de Galicia. Fixo pezas largas. Puxo moito. Recolleu. Ese foi un home nos coros. Sempre tuvo interés de recoller, aparte, o que falábamos, localizaba a xente, non? Como estaba falando de Saturnino Cuiñas, sí. Igual que fixo no seu tempo Dorote, non? Dorote, cando veo aquí a Galicia, sí. O que fixo foi localizar xente, mestres... O que recolleu moito, tamén Fernández Amor, Manuel Fernández Amor, ese recolleu canto que daba gana. Porque estamos con... Estaba hablando de sección femenina, pero hay que explicarle dónde... No, Fernández Amor era componente... No, Fernández Amor fue el primer gaitero de coro que era... Pero no me estuve fue, nada, bueno, a ver si me equivoco. Fue el primer gaitero de... No era 16. Fue el primer, después fue el director. Porque el primer director fue o Valle Soltano. O primer director fue... O Valle Soltano. O Parra. Mauricio... Mauricio Farto Era Valle Soltano. Sí, sí. ¿Eh? Y el segundo fue... Tenían ahí un negocio ahí en las teitas de San Andrés, esas fillas. Ya estamos hablando muy local. Explica que hay gente de maíz. Sí, sí, sí. Que hablamos la Coruña entre nos como si... Vale, sigue preguntándome. Bueno, estábamos la figura de Anta Sebane y mira cómo es Anta, explícanos que fue maestro Boso. Fue el fundó, 25 años, maestro de canto y de guitarra. Fixo otro coro en Sada, fixo otro coro alá. Fue director de Atuducho da Coruña. Tiñan baile e tiñan coro. Fue y... Estamos hablando de Atuducho xa con Cajaravilli, No, un poco antes de Cajaravilli. Un poco antes. Porque é fundacional, xa, non? Do grupo. E depois fundou o coro da fábrica de tabacos, que foi o mellor coro neses momentos, eses anos, con 55 ou 60 dólares. Non sei se, biche, nas fotos aparecen... Non, aparece un número de
xente moi grande, non? Me acordo, é impresionante. É un tambor unos 50 anos. E no medio están o teu pai, están os gaiteiros todos no medio ali, non? Participando, cantando tamén. El foi un home que fixou un corazón. Pois aí, claro, aí entramos que se tocaba, se cantaba a Balada de Vega, se cantaba Nega Sombra, se cantaba O Bico de Montes, a Furia da Chané. Agora ninguén os pode cantar eso, non existe en o mapa. É foliada as gardas, daqui de Pontevedra, que reivindico, moito. Pepe, outra historia, me parece... Dime, cariño. Os problemas políticos que teu outro lado, non? Estamos falando do 36, e isto é importante que os saibamos todos. Eu lle quero preguntar de viva voz, non aparece aquí ningún artigo, pero me parece importante, Pepe. Meu pai, porque pola súa afiliación á CNT... Meu pai estuvo na CNT, era o sindicato máis reivindicativo que había. Porque a xente, todo o mundo somos ricos, agora, se non nos cambia todo, vamos comendo arroendo, somos ricos. Hai que comer, o que ten. Pero antes da guerra, non había nada tampouco. E pois da guerra menos. Meu pai reivindica, como queda sin pai, cando hace 6 anos, se meten na fábrica de tabaco, porque... Porque non había viudedad, e metían o fillo, había un equipo de xente que metían o maior. A traballar. E aparece meu pai na tabacalera, e xa se engancha na CNT, Confederación Nacional de Traballadores. Claro, de puta madre, todo, Pero salto 36, e xa lle aparece unha pistola aquí na cabeza, así, dun practicante empleado na fábrica. E me dicía, e tiña as cachas de nácar. Un millón de rollo, cara. Sí, me dijo, tiña as cachas de nácar. Rojo de mierda, estas historias que me conté. Estuvo despedido aí, a partir daí despedido, pois estuvo 12 anos. Do que pasa, que pasaron 12 anos, eso está aí, que despediran tanta xente por España na fábrica, que a mellor algúns irían hasta de Franco. Bueno, vamos a decir algo positivo, nos estamos poniendo así moi xa. É puntache, chaval. Pero me gusta que digas. Vamos a decir o lado positivo. Tamén despois, algunha viaxe, e iso si era moi longa, sí, había permiso. Bueno, eu, por exemplo, vou dicir... Vou a dicir unha estatal... Vou falar claro, eu cando me quedo con Paladar a Nación Femina, estamos leigo con él, despois con Gaitero, con Sobrinho, con Ambite, con él, con Manolo, cando quedo con o vello, eu vou pa México no 63, o vello un mes. Daquela te putea calquera dentro da fábrica, xa se van. Non te dá permiso Madrid. Todo culpa Madrid. Daquela chego ali, a felicita San León, que foi a que fixo Sacarandaina, que fundou Sacarandaina, que fundou unha industria. E lle digo, felicita, xa non podo ir. E me dice, era con, e non. Pois te lo arreglamos. Le digo aquí. E marchei co grupo, salí a 6 da tarde, marchei para Madrid. De Madrid, ensayábamos no María Guerrero para marchar para México 3 días allí en Madrid. No teatro. No teatro María Guerrero, Plaza Santa Ana. E aí viña Maruja San Pelayo, que lle chamaban la dama de España, e foi aquí fixo a Organización Mundial de Folclore que existe hoxe, sabemos, non? A fixo ela. Fío. A sección femenina, a fixo ela. Que existe hoxe, a fixo María, esta. Era unha tipa con carácter, e se chegábamos a México iba con os republicanos a comer, a oídos, se falaban, cambiaban de impresión. Porque estes grupos de danza da sección femenina, que era o que tome desnota, fixéronse porque a ditadura non lle daban entrada a ninguna parte. E íbamos 8 grupos escollidos de España, escollidos, un de Bilbao, San Sebastián, outro de Asturias, outro de Sevilla ou Málaga, escollidos. Nun avión e aparecías de México. Aparecimos en calquer sitio, en Buenos Aires. Aparecimos en Varsovia, que non había relacións diplomáticas con España. E facíamos un visado un pouco para eso tamén, non? Te... Foi un peito para que lle dera entrada a ditadura. Porque a División Azul foi a Polonia. E nos chegamos ali e vou pola cera con Casal, Miguel e Amite, era un tío súa mamá, facía Franco, e facía, mi que carallo me dices, claro, gente, yo puro.
Era de su avance diplomático, no, avance cultural del país, ¿no? Foi para dar entrada a dictadura, digo aquí, con, casi nunca dice ningún sitio, pero eu sei que a xente non sabe. Eso se fixaron para eso, para dar entrada a dictadura en Polonia, en México, que está medio gobierno republicano. Ali non puxaron tres bombas, non lo dice tampouco. Non sabía, ¿verdad? Para actuar, non? Estábamos actuando e puxeron tres bombas, non para facer daño, para facer sabotaxe. Non daño. Explotou unha lá, estaba actuando Pepe, este, conoce, este Raúl, Pepe, o de Gijón, o grupo Jovellán, estaba actuando lá, e ese momento. E seguiron tocando, bailando, se levanta xente que eran os republicanos, os exilios, os emigrantes. Empezaron a dar a berrar, España, España, pero eles, os republicanos, e os emigrantes, punto. Depois reventou outro, e outro día reventa unha exposición española que había, reventa outra bomba, que non era para facer daño. Non, pero sei que non era para facer daño. Reventa, digo yo, además, eu teño iso todo na casa, o recorte que está allá, teño todo. E a reventa, teño a grabación, porque depois grabaron unha cinta grande e me pasaron unha cinta pequena, teño a grabación. E colle, e outro día era un republicano, digo, un exilio, era un home, non fixo para facer daño, fixo para dicir, estamos aquí. E outro día, de repente, non máis, que non lle faría un pouco daño, unha exposición española, o federado, que tal, que tal. Era, teño periódico, que compraba o periódico, e era un home, non exilio, da república, era catalán, como xera. Gracias, Pepe, pola túa sinceridade, pero eu vou xe entrar ainda máis alá. Quero que me contes as grabacións discográficas frustradas que tuveches. Sendo sincero, como estás sendo, Pepe? A ver, dime. Tuveches oportunidade de gravar varias veces. Eu, unha vez, eu vou dicir que me deixes, claro, me preguntas, como meu amigo Perrenche, Fernando, me se me acerca un home e me dice, mira, soy de Moverfly, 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 me da outra xente, me dice, non se estou escuchando, estamos nos caneiros e non temos música galega, e que se quere gravar o que quiera. Está, me da outra xente, da cara de Lidiwedes, e digo, vamos a gravar, joder, grabar este home, gravamos, e algo. Na tela, pois, nos tiñamos un programa, tiñamos a Alborada Vega dos Raitas, tiñamos unhas peciñas de alta, foliadas largas, tiñamos. Os teus ollos e dos gaitas, a foliada chanela para que tiñamos en dos gaitas, que hoxe non a sei, sei nada. Pero tiñamos o noso, non anta. E resulta que aí vamos a ver se gravamos, vamos a ver se facemos, pero xa noto unha frialdade co gaitero en frente, que eu non quería nin gobernar nada porque non lle puxen nin presuposto, nin puse nada, nin dixe nada. Falei con o presidente do grupo de empresa tabaquero, e lle dixen que conocía a Emilio Díaz, que era o director da Radio Nacional de España, en frente a Fábrica de Tabaco, na Casa García Herrera. E me dixen, ah, non hai problema, joder, Nacer, non hai problema, hombre, somos amigos íntimos. Me levan días 12 ali, falo con ese, digo, mi non estudaba aí 4 ou 5 peces para mandar a Madrid para este home. Dice, lo que queráis, me tengo o equipo preparado e non me aparece outro criterio. O Perrenches. Duramos pouco. Ti para gravar, pero estabas para entrar no estudio? No, no. Íbamos a gravar en Radio Nacional para que este home, para justificarse en Madrid, mandara a grabación con o equipo de Madrid. Depois xa entraríamos en trato. Non me aparecer. Me manda a cerrar, ¿verdad? O digo con todo cariño. Que man, que hai que ter estómago. Eu xe non tratei nada, nin fixe nada, nin puxe en presuposto, nin fixe nada. Non, non, non. Xa deixaba de tocar con ele e me dice, meu pai, non te fagas caso, caso, coño, e por meu pai, non, que non, de coño. Tirei, non durei moito con ele, a verdade. E falo vender, que eu non me indico. Agora porque me preguntaste. Pero é que depois me pasou outra igual. Depois me pasou outra que me cagaron pola espalda que unha non me direi. Joder. Non é a miña vida, levei moitos sopapos. Están metidos por clore, sin ter porqué, levei sopapos de xente inútil total, de xente impresentable, joder, xa non ando, eu estou porque me dá gana. E non ando, algo de temprano, esto, non te preocupes, se teño, estou aí, como meu pai, como a familia,
Este santo. Fuimos a Barcelona, porque nos estamos espabilados, de ahí de luego. Pues, el amigo, la telecita, todo tiene migración, a palabras de que saben su razón, todo tiene migración, y te describí, a concurso de la Inter 91, me parece que fue, pero, este describí, le digo, no, no, no vamos a concurso, pero me gusta ir, ni de su lado tampoco, no me gusta, porque sepa, ¿no? Respeto. Falo con Miguel y dice, mira, chamas, ya tenemos el número de Miguel para hablar a mí, el número de los ambientes, mira, chamas, tí. Y si él dice que sí, pues mira, vamos a pasar un fin de semana y de carallada. Tres. Aparecemos ahora en Barcelona, todo muy bien, daban tres buses de aquí, de Galicia, van de aquí de Vigo, van de Pontevedra, van de allí, van de allá. Eliminan grupos ya, que mandaron a la grabación. El foso puso un testamento allí. Puso una peza que era el testamento, no sé de quién carajo era, los reyes católicos, a la, para la loca, a la, me eché, es que no fue demasiado. ¿Esa era peza obligatoria? Mira, sí, mira, pon. Entraban ahí todo con los pases, paraban de ahí. Entraba otra, de hace seis. Parábamos a las gaitas. Entraba o bombo otro con pases solo. O vikingo. Los vikingos no se embarcan vikingos. Andaba, caray. Tengo una semana sin dormir para centrarme en el... Para hacer la pez. Joder, es demasiado. Y cuando nos dimos de cuenta, aparte. Clasificado, o sea, para... Sí, pues vamos a dar, vamos con hombres por todos, vamos de aquí, vamos de Vigo, vamos a Mosenas, vamos a otros, todos encantadores. Hubo debates en los coches, ¿sabes? Nos vamos por ahí todos. No, porque chile, pues, pero me decía, para todos los debates. De puta madre. Vamos al Palacio del Congreso de Obello de Barcelona, al cual. Llegamos a ver. Cuando nos toca, ciudad de toda Galicia. Otero Cobero, que me ha invitado a la ciudad. Pues nos toca elevar el primer premio. Tocamos. Os lo dice de Anta, de nuevo maestro. E tocamos o testamento do funcionario, o que, o obispo daí do Cobra. Quedamos sin bate, parte de Dios. E bueno, pues non era o primer premio. Chamase como sabe, todo mundo, teño o periódico que hizo Mosenas, o primer premio estuvo vendado no periódico. E o Ricardo, Luis, e todos, levan o segundo premio, depois o y estamos de acuerdo en lo primero, en lo segundo, no, tengo recorte de todo. Recial era. Recial. Pero no estamos de acuerdo con el tercero. Estas cosas lo dicen en los periodos, todo el mundo me ve, todo el mundo. Fue como se estaba contando los contos. Cantó Casal, bandera galega. Casal, de nada, el Casal canta muy bien, cosas como son. E indomable, interesante. El mundo. Todos son enemigos. É cojónolo. É o mellor que temos aquí en Galicia. E bueno, pues levamos o primer premio e chaman para gravar, pero non me chaman a mí. Chaman, aparece Miguel na miña casa e me dice, mira, vamos a gravar, que me chamaron aí, era por haber conseguido o primer premio. Ai, non importa, después. Joder. Ven os dos. Ainda tomamos whisky na miña casa. Te falábamos pola mañá que premio por un concurso, non? Que pena, que pena. Hacer un concurso e che dir, grabas, tens unha grabación... Eu sempre le veo os papos, pero me igual aquí estou. A mí non me... Me igual aquí estou resistindo. Ben, tomamos whisky na miña casa, xa vamos a grabar, xe falo, bueno, vamos a grabar o vicio, o porcaño, os pezazos moi boas, vamos a grabar isto. Xa aquí, peto ali, con... Me graban os dous e me deixan na casa. Joder, que fixe nada. Que triste. Eles falan, os enemigos hai que falar. A ver se se educan, a ver se nos educamos entre todos, a ver se facemos algo dele. Que fixen eu. Bueno, Pepe, xa che pedín máis, eu creo que do que querías. Non, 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 vos estou falando. Non, acabou a conferencia e acabou toda a... Vamos a ver que fixen. Ahora que a xente faga preguntas... Non, non, por eso. Que fixen eu. Solo dar unha cosa. Un punto, é que está dicindo dos dous.
pero que a xente non sabe quen somos dos. Xa, o sei, pero... Eu a Pepe difícil nas preguntas, que pena, con malicia. Que, y... que pena, seguín tocando con eles, pero despois ao final, os plantei, claro. Me estaba, ensayamos, el facía, o pasa nada. Claro, non decimos quenes son. Ensayamos. Son se compañeros, compañeros del. Ensayamos, pa semana, facía. Ensayamos hasta hoxe, pa semana. É unha cousa só, que se ha de matar, que me gustaría que lle fixera de desvigas. Además, vou falar unha cousa, hermanos, hubéramos feito unha grabación bonita, porque ensayamos tres días a semana, tiñamos un programa bonito, hubéramos feito, era Miguel Pradera, e me paro me vendo mañan tomando un whisky con eles, pero... O sea, pero... Pepe de grabar dos discos, un con Mobile Play e outro vez, no, con Mobile Play, me dice o que fixéramos, claro. Pero eu digo, pero por qué? Si tiñemos todo feito, admitión. Pepe, mira, esto foi mellor, foi como os campaneiros non sabían que os grababan, e ao teu pai, e compañía igual, os gravaron no 52 en... un folclorista de Estados Unidos, en esa semana que os planto eles, vou para Nueva York, é Raúl, vamos para Nueva York, eu pude levar a Mite, tanto que digo, o mío, se me peleou, levo a outro comigo, pero quedaron na casa, no, yo fui un horror. A ver, ahora as preguntas. Ahora déxeme falar. Un segundo non máis. Vale. Un segundo, Pablo, tens de ir, a ver. É pa que veña a ronda de preguntas, que creo que máis interesa. A pude levar a un viaxe que non me aventó, a pude levar a moitos viaxes. A Manolito, a outro. Depois fomos a Lituania, fomos a Praga, a Varsovia, a Lala, e pois, algún día que faltaba, oi, ven comigo, lá, vamos a lá. Ah, non está lá, pero... Puntos sí, pero non revoltos. Non se fan, que pena. Isto non é moi mal, é naquela, é, que eu... Vaya, se dixo, eso non eu pago a nadie, eu xa entenso, eso non se pode fazer. Os amigos, de moitas bicocas por aí, por o mundo adiante, en Varsovia, xuntos, de colocar moitas veces para lá, nun club, nun club, para lá, joder, de compartir algo máis que eso. Non ten a muller por aí, volvo a apuntar a eso para casa. Bueno, para rematar só, me gustaría, bueno, clarificar unha cousa. Eu esta conferencia, ou esta charla, que vais ben unha charla entre amigos. Dina encantada, primeiro porque son de Iris, mira, Pablo, porque coñezo hai anos a Pepe, e estas preguntas un pouco iban con malicia, tú sabes, malicia así relativa. Te preguntas moito. Pero todo isto... Xa, non hai pouco que entraras aquí na comisión esta con estas picuiñas, e aos picuiñas les agradezco moito, que vos vaya todo ben, estás facendo un traballo cojonudo, que hai que reivindicaros, os cuartetos, reivindicando, e estades aí. E vos desexo moita... que lle fagades moitos cuartetos, e na falta moito que facer. Eu te veo... Que se faga de por vida xa. Xa, que se faga. Eu digo, me estou acordando de Dubi, que realmente Dubi vos fixo homenaxes na Coruña, e eu creo que debía de estar aquí, que non podía, pero... Ai, Dubi! Sí. Realmente fixo homenaxe, a xente de todo, pues mira, a xente que vivía, mira, pero a xente contento, Farruco, e a toda esta xente. E depois aí fixo homenaxe, Dubi, sí. Depois me Ferrol, Constantino León, pues me reivindicaron, aí tiña el ouro, me dieron as cousas facilísimas. Premio IA, e tantos controlados, pero depois me reivindicaron, Alexandre Bóveda me fixeron outro homenaxe, e a outro non lo sabía, a Ariño da Torre, bueno, eu creo que paga unha cosa pola outra, pero joder, que compartimos a unha muller xuntos, eh? A unha, eh? A mesma cama. Non, tres, que facetita pira boleica.
¡Vale, carajo! ¡Es que se paga esto! Bueno, pero pues eu, muchas gracias, yo creo que realmente... Ya hemos dado a todos. Yo creo que esta charla muy sentida porque son de Iris, porque van a estar contigo y conozco. Vos estáis agradecidos a todos los que estáis aquí. Y nada, a todos los que estáis aquí. Y me gustaría que siguieras haciendo preguntas que hubo desde ahora. Yo estoy agradecido a mis variantes que no lleves el pelo, porque un jefe de obra echa parte unas variables. Ah, veo esta semana dos variables de veras obras, la lancha y chico, madre, joven, y un chico canal. Bueno, o otro, industrial de esta plaza y provincia de la Coruña. O otro, ingeniero de la televisión. No más tontos son ellos, son jefes. Bueno, me gustaría que les siguieras preguntando a Pepe. Preguntando lo que haga. La mi intervención ya está. Gracias, Pepe. Gracias a ti. Bueno, con todo cariño. Quería hacer una pregunta. Alguna nota que, bueno, que me pasó Dubi, ¿no? Porque aquí como tache Dubi, hay que comentar que este ano a mostra está dedicada aos tempranos por impulso de Dubi. Dubi é o que nos digamos, nos descubre este cuarteto, nos anima a... Que viñen fai dos anos sí, con Dubi aquí. Sí, con Dubi. De hecho, con Dubi, mira, coche de la pelva que coñezas... Reivindicou Dubi. Claro, que facer impulso, é unha pena, unha mágoa que, bueno, temos estudios tardando ahora mismo, pues coño, imposible... Que a mí no outro día me dixo que estaba cerrado con as monxas de Francia. Sí, está, non se lle dixo en tula. Entón, el pasoume notas, non? Nunha delas, vengo a referencia a un concurso no 73 en Santiago, que di que en 1973, nun concurso en Santiago, que coderas ti, que xuntaraste cunha xente, fora salido o concurso Santiago. Sí, de repente, nun momento, cupa, montaxe un concurso. Había unha tasca, sí. Había en Moneros unha tasca, xa pechaba, xa fixaron casas novas, como todo. E ali paraba eu, tocamos unhas pezas, sabes, como unha tasca. E viñan uns de Follas Novas, viñan meus amigos, viñan uns que cantaban xa bastante ben. E un día, estamos así, e un, non fun eu precisamente, dixo, e como non vamos a Santiago a xornada de folclore galego? E quedou así, digo, coño, por tanto, non. E xa nos organizamos nas tascas. Coñimos a Sabela, coñimos a outro, coñimos a un bailarín, coñimos a outro, como grupo ellos non iba, coñimos unha dali e outra directo lá, ensayamos na pista do Liceo de Monagos, montamos unha pandeirada, que recordo, da nola señora Anta, o cariño que che teño, é moi lo que che tere, cabe na casca dun ovo, é moi no a denxere, aí, bueno, montamos esta, que eu sabía, e montamos o fandango de Casal. Apartemos Sondra, le poníamos el grupo, no existía, y apartemos en Santiago. Iba Polo, Polito, con su grupo llevaba 8 parejas, ¿sabes qué equipo? Joder, impresionante. No, no, equipo, joder. Se alabamos todos los carachos. Y de repente, repiten una peza, ¿eh? Do outro ano, e os estatutos non se podía repetir a peza do ano pasado. Estaban bailando. Me acerquei, eu xuraba, sí, o aire libre, se puxetes algún ali, estaba ali o aire libre, sí. E lle digo ao xurado, disculpen, están repetindo a do ano pasado. Están repetindo a do ano pasado, o estatuto dice que non se pode repetir a do ano pasado. Tantos. Saltamos nós, miraba con xente que non che cantaba mal a cara xente. Tocaba o pandeiro Miguel Pardela e eu a pandeireta. E depois tocamos a gaita mesmo e levamos primeiro medalla de ouro co grupo que non existía e máis acompañamento de gaitas en ese momento. Sin existir grupo. Eso, a nosa vida era así, un pouco unha anécdota. Teño recortes do periódico que non existía grupo, foi pois un tache de para mí. E pois os cartos que non che facían rico de nada, a coca cola non che facían. Fixamos unha cea, pero non, anécdotas, sí, esa é unha boa. Depois outra, que vos vou contar, fomos a tocar para as monxas, educamos, tal, e unha superiora, e di,
a ver, los dientes no cobran, los dientes no cobran. Vamos, y una copita, tal si tenía la pirada, esa permosa, tenía unas calletinas, tenía unas cosas. Y a ver, me pongo a escalar pirados, me pongo picados. Y dice Miguel, pues, ¿cuánto? A ver, ¿qué les debo? Y dice Miguel, ¿tanto? Él dice, vaya que si te emplo gaito yo con ese dinero. Vaya que si te emplo yo gaitas con ese dinero, dice Monsi. No fue igual. Es momento muy bien. Cuéntanos un poco un curso de ese que te has ahí una foto ahí, toda esplendorosa, los arcos ahí en Ourense. Os cuento la foto que tenés ahí. Está un ahí famoso en el año 68. Ahí estaba Abrino Cachafeiro Bugallo. No, vou mal. Solteiro, non? Solteiro. Non? Estaba de símbolo, non? Ali de xudado, o puxeron ali. Esa foto, eu tiña unha aspa, unha máquina alemana, a fixo a miña muller, esas dúas fotos, que está Basilio Carel, parece mayor. Mayor, depois están o de Primitivo Díaz, que tiña 9 mulleres, 9 mulleres. Seis gaitas. Nove mulleres gaiteiras. Unha banda de gaitas. Unha tocaba bombo, outra tocaba pandeiro, outra tocaba tamboril. Pero ese día de foto. Coincidimos. Estaba dos Llanes, o de Monforte, o da Renfe. Estaba da Renfe. Ese é onde fixo tan foto. Estaban os montes. Unha foto, a fixo a miña muller esa foto da foto. Histórica. De aí, a todo. Depois temos a mesma foto lá, que é o mesmo momento, que está Basilio Carril, maior, co seu tamborileiro que me dixera que morrera, Pepito se chamaban tamén, meu pai, Fernando Torrentes, e bueno, son fotos que quedan, unhas fotos que quedan aí, os anos pasan. Falamos de Fernando Perrenchas, pero eu fixo un arranxo aí no pasado de ese desobrado. Esa segunda parte, a mí me parece moi innovadora. Ah, non, non, falábamos de pezas innovadoras. Ah, non, sobrado, non, é difícil. Esa segunda parte está boa. Dimos unha alborada, un día enredaba, oi, que tonto non era. E no conservatorio, como andei ao conservatorio, se acaba, me dicía a profesora, estou deixando que acabe, que me volve a cabeza loca. A profesora, a Pati, má Pati, me dice, estou deixando que apruebe todo que se darde, porque me volve loca. Así que xa vedes. Ahora, tomar unha taza, non había salido, non había salado. Nunca, porque todos tomamos un día unha taza de vinho, unha cerveza, sin repetencia. E nos saludamos. Ora. Nada. Pois estas historias, este... A ver, pregúntame máis. O da raixo da peza esa, como foi? A peza foi dando unha barra. É que tú vas a redar. E como era? Que era unha topo, porque era unha peza, tocaba a ele, tampouco me dicía que non tocara. Entraba unha parte e outra repetía con un contracanto. Era facendo os contracantos, os contrapuntos. Pero como non era peza, pois xa non era. As cousas, claro, xa tocaba a tripe. Pero tiña creatividade, non? Si, non, non, non. Pero, depois non te razaba, non te razaba. Non, que non existe, non existe. O sin día? Por favor. En que ano deixaría todo? A romper o cuarteto, aí quedou, xa. Principios dos 80 ou por aí? Non, antes. Non, antes non. Porque meu pai morreu no 79 e ainda fomos os caneiros nosos. Non fomos os caneiros. E pois nos tivemos 10 anos moito, tivemos a Francia, a Bélgica. Eu fixo unha xira con Paradela de 25 días no ano 58 do hotel, de hotel en hotel. Tivemos en París, tivemos en Le Mans, Poté Artur, Tondro, todo. Volvemos a Bretaña Francesa, que foi tamén Villadoiro, que foi Villadoiro. Cando fomos nos, fomos nos coches, todo xunto, no mesmo bus. Depois estivemos no Canadá un mes, México un mes, festival hoy, después tuvimos un festival internacional en San Juan de Puerto Rico, de Madrid, en Miami Beach, el Itasi Festival en Miami, tenemos España, pues toda, después a mi país estuve en Holanda, un mes, dos meses, en Bélgica, después vinimos de Varsovia,
que non tiñan relacións diplomáticas, se falaba antes, que iso foi feito para entrar no mundo, grupo de danzas, para entrar no mundo cultural, non? Vou dicir unha cousa dos grupos. Eu non quero ninguna dictadura que na faga, ni ninguna guerra que na faga. Ni ninguna. Quem paga unha dictadura que do que xe non a quero. Quem paga unha guerra non a quero. Reivindico os coros de danzas que eu toquei para eles. Levaban unha liña seria. Non era ni... Cada un, vou falar claro, ti chegabas agora a Madrid, actuar no María Guerrero. E ti dixe, vamos 4 días e votabas 8, non? Pero nadie che apretaba, facía esa vida que che daba gana. Eles iban para a iglesia a rezar, era por a madera. E nos atarte de frente, ou ibas de noite a tomar algo, e os atarón, chegabas a 3 da mañá. Ti tiñas que estar ali para actuar, que era unha línea que se levaba moi boa. Eu, por exemplo, en Buenos Aires, para ir a la embaixada española a cear, baixei sin corbata, porque todo o mundo levaba unha corbata para ir a unha recepción. E baixei sin nada a propósito, tiña 3 corbatas, as cousas non son. Entro no coche e vinen un, e a corbata, que vamos a unha recepción, e a xente vai tal, va todo, e dá, os mulleres, e todo. E xuín arriba, pois sin a corbata, e non me caeron os amigos, sabes? Levaron unha liña, a reivindico aí, non na ditadura de nada, non xa digo, con todo o cariño. Pero depois nun grupo de danzas, se íbamos a México, isto comeza de 2 meses antes, sabía, íbamos a México. Se ensayaba os sábados e os domingos por a mañá e toda a semana. Iso era serio. E ora, o outro non aparece, a outra tampouco, o outro non aparece. Aí bailaba unha xente, que bailou Berta Tapia da Fonte, que foi a tua compañera, no la diputación, bueno, alcaldesa. Foi alcaldesa. Era unha muller, chamalle como que ir, se era a ditadura, pero bailaba moi ben, con xeño bailaba, se cabreaba, bailaba, pateaba. Pero tiñas en frente, sabías quen era. Nin te clavaba, nin te facía nada. Era unha muller, con un xeño que mandaba caralho, ¿eh? Pero, fora de aí, a tiñas en frente. Non che viña nada para atrás. E depois chegabas a Cartaxito, a un comedor, a Bruselas, ou a París, ou a Holanda, e ali, correcto, todo o mundo. Todo o mundo correcto, todo o mundo. Era moi importante. Non che dicían nada, se dicía nada. Pero xa era o sistema que estaba montado, era correcto para saber estar. Non había río, ni follos, xa teñen mandado un avión algún de volta. Unha preguntinha. Falabas de Berta Tapia, chamabas alcaldesa, non é porque chamara así, que foi alcaldesa da Coruña. Antes que Paco Vázquez. No, o obispo. Antes do obispo. Foi ela, bueno, e antes, ainda houve outros polo medio, non? Foi en tempos de Franco. Para quen queira reivindicar o papel da muller na política, pois esta muller foi alcaldesa da Coruña. E estaba no grupo donde estaba Pepe, pero unha pregunta, estaba ou foi antes, cando no ano 56 estuvera Farruco Paradela en Cuba? Xa bailaba lá en Felicitas, en San Gandaina, que fixou unha industria. Felicitas é unha vida común. Eu creo que Felicitas, de verdad, de ver xente traballando de contable ou de tesoureiro ou tal, eu creo que é a mellor que vin na miña vida. Fría como un tempo, non? De verdade, era fría. As contas e todo arreglado e todo perfecto e todo. Xa, vos conto, xa non vos miro. Mira, en Bruxelas, compraba unhas pistolas. Era cando xa construíamos os avións, manda cara. E compramos. Viñamos de Varsovia. E chegamos a Bruxelas, e mercamos unhas pistolas, un pone e outro. Eu, a miña chavala, xa que me daba unha pistola con chupete. E non hai unha pistola. Comprei unha xa escutinha de morfilla e xa agora va a pistola ao caralho. Eu, esta pistola, na maleta ben capturada, outro meta a pistola, caralho. Chegamos ali, lle dan ao botón, rodeado de policía. Levaba a casa a pistola, e parecía de verdad, na bolsa do mar. Lle dan ao botón e xa cascaos todo. Recordo Felicitas, estaba así atrás, e dicía,
escribían dire del vagón del ganado. Esta era, que si no me olvido, esta es. Pero casi un poquillo, no me en Bruxelas, pero entra. Es que en la Coruña los gaiteros eran gente seria. Seria e formal. O sea, eran gente de tasca e taberna. Como Dios manda. Total. Pepe, Pepito para nós, que aí ustedes, ele dixo, eu sempre com a minha conquinha por aquí. E ustedes con seus apenas... Non teño depresión. Non sei que está por aí. E dixo, joder, eu sempre com a minha conquinha, os meus amigos con Cuba Libre salaban todos. Eu sou vai un vivo. Dos Cuba Libre son meus amigos, non é un vivo. Ningún. Pero, che, pero espera, pero hai un... É o que iba eu do ano 56, por se te preguntaba si Berta estaba daqueles, porque Berta era unha señora... Berta levaba no grupo desde o 40 e tantos. Era moi seria, era moi traballadora e moi exixente. E había un gaiteiro, en aquel momento, no grupo, era un gaiteiro e un tamborileiro. O tamborileiro era Pepe Tembrano, Pepito Tembrano, o pai deste Pepito, e máis Farruco Paradela, que foi o introductor do Cuba Libre en... Sí, na Coruña. Na Coruña, non sei se todo... Porque era cando iba entraba Fidel, en os 56 andaba Fidel a la Cuba Libre. E para dela lle pegaba de caral, con todo o respeto, tamén meu divino meu. Lle pegaba de caral, mollaba a palleta de caral, e xa veu pola Coruña pedindo el, enseñando, porque sabes que a vida del, solteiro, foi moito polo centro, polas tascas todas. Desde o... de todo. Era que era reivindicado Cuba Libre, para verla. Sí, señor. Foi o introductor do Cuba Libre, por lo menos, non sei se en Europa, pero por lo menos nesta esquina atlántica, foi o introductor do Cuba Libre. E fixadevos que si é bon ter uns costumes sanos, que este señor ten ahora 98 anos, e acabou coas bodegas todas, desde o Caribe hasta Indochina. Non, mano, él era... Depois era unha me facía, a ver, que estábamos de carallada moito, cansados como burros, un mes, alá. Un día papamos aquela botella de litro, compramos unha botella para traer, e xa papamos unha de litro ali no hotel. Estaba cojonudo, que éramos novos, etc. Pero, depois me facía, Pepito, vamos facer a colada. Claro, porque había que lavar as camisas, había que... E eu estou cansado, dicía, vamos facer a colada, vamos irnos ali. Xa a salir todo o día para ali para lá, depois... Quedaba salir unha hora, lavaba eu, e... Foi, depois íbamos aos ranchos, invitados, nocturnos, depois o presidente do Centro Galego de México nos regalou un llavero de oro cada un, unha moneda de 10 pesos a mulleres de 20, era doctor Moyano, da Coruña, de pulmón e corazón, de Juan de Vega, don Aurelio Gutiérrez Moyano. Nos recibía na Coruña, vamos nos dar aquel home, non sabía que faltaba. Alquilamos Mariachi, na plaza principal da Liga, a Ciudad de México, e vamos a cenar. E dixo, marisco, non é tomada, pero é marisco. Dizía ele, vamos a cenar. E dixo, tú Mariachi, patía, tú Mariachi, xa alquilaban Mariachi. Se viña Mariachi ali cantando para nosa noite. Depois nos ranchos, os rodeos, o sea, Guadalajara, Monterrey, Guanajuato, Cholula, Puebla, andamos todos por lá adiante, un mes. A mí me daba permiso, que dixen antes que non rematei, a San Pelayo, a Maruja, e dixe, me tengo que marchar en el tren para Coruña esta noche. Era para mañá, xa para traballar o día entero. E me dixe, a verdad, me lo dato. Dato. Tiña na calle Barquillo a central da Calera, na calle Barquillo, Madrid. Conde de Santa Marta de Bavío. Don José Moreno Torres, director general. Esta xa foi ali, outro día. Directamente. Baje de aquela mañá, xa. E, xa, eu non o vintea. Non o deixo dante, eu marcho pa México un mes, entro de fora, veño de volta, entro na fábrica que estaba con todo mundo, así, cama. Non me darán permiso. E todo mundo, cama, os fillos de puta que eres tamén. Os envidiosos. Non me darán permiso, si, te fastidia, calquer tonto. Esta é así, se ten un pouco de mano, te fastidia. E digo, eu, marchei para lá, e chego pola porta, e todo mundo preguntando, e se me tiro o carrete, pois te ven como a José Ana, e estuve falando con ele, non me diante. E me dicen, joder, te ven como a José,
Ahora el doctor, el director general, o cuando de Santa Marta había. Ya no sabes que se crió con mi nana en Santa Cruz, carajo, que tiene un pazo allí. Y ahora me enviaron un pazo, carajo. Allí digo, estuve con él, y me dice, tú me dos meses lo que quieras, lo que quieras. Él no me enviaron, tiraba un carrete de una fábrica después, que bueno, era así, ¿eh? Él, pues, cuyo respeto, quedaban así. Dicían, joder, pero tenía que moverme. Otra vez con un jefe de cultura, hago decir aquí con todo cariño, era de un CD, de acá, era un CD, y pum, a Tenerife, que hacía un día las islas, reivindicaban a Cuba, a Fidel Castro, en el festival en Guima. Allí anduve con el delegado de cultura, él tomaba claretes, vino claretes de él. ¿Qué era, los años 80 era? Él tomaba un whisky, otro, era menor, otro whisky, para allí, para él, claretes. También otro día íbamos para Francia, para Bretaña francesa, en la misma situación. Aquel te putea, y aquel te putea, y no sabes que te, sabes que te están puteando. Pero es que salí a las 12 de la mañana y fue a una plaza de Pontevedra. Don Manuel Vidán, Vidán Torreira, me parece que era, segundo apellido, Vidán. Delegado de Cultura de Ayer. Yo quería hablar con el abogado, no puede entrar, se ven, yo dije que son Pepe de Prado, que yo me voy a entrar. Ella ya sabe hablar, ¿qué es que pasa? A ver, ¿qué tiene para mí? Entonces, a ver, marchamos con Francia, dentro de 3 días, él no puede ir. El grupo número 6 se podrá ir, podría ir igual, que va a mirar el sol. Él me dice, espera, voy a llamar a Madrid, carajo. Llamó a Madrid, al Ministerio de Cultura, el Ministerio de Cultura, le mandan a hablar con Pedro. El Pedro es Pedro Guerre, que era gobernador civil, que no sabía, no, era tengo que hablar con Pedro, pero no sé quién es. Era Pedro Aguerre, un muerte de gobernador. El que sé que me dice, yo voy a hablar con el director, que ese director debe ser gilipollas, porque todo es un problema. Se ha dicho el gobernador, este tengo problemas con ese tío. Pero así mismo, es que me estoy contando. Lo contaba él. Él llegó a otro día, se me llama a la oficina. O de un teniente general o de director. Ya me sento ahí, que fumaba la tele, también fumamos, y me dice, pero usted sabe lo que hizo, pero sí, que van a la carajo, Ah, ya llamó al gobernador, le fajó, ya llamó al gobernador, pero bueno, sí, también, ya llamó al gobernador. Ya que llamó al director, y luego, yo voy a marchar para Francia, se me andan puteando, hombre. Yo partí o lugar teniente de jefe, del director. Pero yo marchaba para Francia, pero tenía que moverme de cara. Yo a mí para pisarme, no me dejaba pisar. Yo iba para allá. Fue un cuyo tren, marché para Madrid. Si no tenía que ir a muerto otro día, él quedaba de baixo un día, carajo, 2 días. Pero a mí, arreglé en Madrid, fui a la Plaza de Pontevedra a hablar con este hombre, lo digo con todo cariño. Como si mañana tenía que ir a Río, no, pero bueno, joder. También cuando veo de Madrid me dice, si quiere marchar, se va. Y dice, no te firmo yo ahora, a ver. Llevo 11 años sin trabajar, no está mal. Rico no se falta. Yo a forrar no quiero, porque ahora en San Amaro no hay caixero, está quitando el cementerio. No hay caixero. Si hubiera caixero, quita la sala, para dar la vuelta, a ir a papagayo no está tampoco. Ahí salí en San Amaro, tengo parcela en San Amaro, jardaba sala, después fue caixero, que la tarjeta. No sabes cómo otro, y dicen, papá dice que hay que meter todo en la caixa. Fue a notario, los cartos no caixa. Y dice, ¿qué carajo? Sí, sí, que fue a notario. Morro pai, y de repente, todo Dios se juntó con San Marito, ¿cómo carajo hacemos? Notario, y que hay que meter los cartos en la caixa. Y dice, anda, carajo, dice otro, y metemos la tarjeta a carajo. Bien, pues Pepe, para antes de su estadía en México, yo creo que este es el momento que ella estaría porque hay que decir que a mí cuando entraba, no, Pepe va a entrar los mariachis. Le vamos a tocar unos pasos. Entonces, para seriamente Pepe, ¿no? Muy cariño debo de pedir en México porque ahora va y no, va a nuestra cera. Y suena nena, presidenta del grupo, que niña, y tus mariachis son de amor. Entonces, ahora, ¿verdad? ¿Verdad? ¿Y tus mariachis dónde andan? Entonces, ahora. Bueno, vuelvo a contar. A Raúl le va conmigo. No, se acabó. Ahí vamos a tocar el pecho. Va a presentar los mariachis. Raúl, voy a presentar a Raúl. Le va conmigo, pues desde enero.
que estuvo con Raúl, él, a Lina Fábrica. 22 años. A Héctor, se retorce mucho, pero era de tenernos conmigo. Después tenemos aquí, hoy se vende prestado. Este está estudiando en el conservatorio, hoy se va a tocar el bombo, pero no está con nosotros porque no puede. No es así. Después tenemos aquí, un industrial, peluquero, La Coruña, que está en la industria de carallo, que está haciéndose rico, fai o paro, o galego de carallo, non sabes, fai o galego, non sabes, como é, digo, da televisión, como é? Sabes de ti ben. E, pois, temos aquí o moi novo, que é moi novo, eu se tuvera 20 anos con ele, da zona Betel, non? Llevo a botellón con él, pero no tengo. Shaquín. José, ¿y ti? Avelino, perdí, porque estaba confundido con mi hermano. Pero aquí estamos. Elevamos a los juntos. Este marcha para Canarias, marcha para Cantabria. Pues ahí Raúl, que está ahí dentro por el tirado. Ahora quieres comenzar a tocar, que a faceta estrella primordial de Pepe, o... digamos que a trascendencia que ten dos tempranos, Pepe Temprano, pero ademais ten unha faceta que hoxe non se mencionou para nada, pero seguramente que acabaredes vendo todos pola televisión, que é un actor tamén, e ustedes, un actor de publicidade, que ustedes, o sí. Pepito, sí. Acordaste do anuncio ese de Gadis? Visamos como galegos. Que vai facer agora, vivir como galegos. Levo feito 29 spots publicitarios. 29. E me querían fichar, para ti me quedo xa de Gloria, non quero. Claro, claro. Me avisaron para Terra de Miranda naquela, me daban algún traballo, e tiña que deixar as miñas casas de gaita, o meu folclore, e a mí, Terra de Miranda non me interesa. Que ven Mareas Vivas, e un día me dixo aquela muller, ahora tenéis que comer a vuestra cuenta de lo que os pagamos, cando comíamos todos xuntos. E dixen a mira, me debes 8 días. Tes caro. Tengo. ¿Me queres pagar? Sí, era la verdad. Y digo un par de bicos y se me va. Mareas Vivas, hasta luego. Voy para playa. Ya me he dicho otro día de sueldo, ya tengo para comer ahora en la playa todo el mes. Me voy para playa. Llevo 29. Me estaba maquillando una chavala ahí atrás y me dije temprano. Estudiaste arte dramático. Y digo, arre carajo, no varéis muchas tazas tú mismo. Era que se llevaba, iba a morir, piña uno, marchaba otro, tocaba, cantaba, en nuestra vida. Disculpadme que me amo.